Tiña 9 aniños, pa súas súas. Pero como naceu alegre, Levaba ben. Levaba ben, macho. As penas que ela sufriu, non me quero acordar. Pero como era humorista, ela facía o parvo a vista dun público. Salía a finado de meu abuelo, o pai dela era, e por aí adiante, dicen: "Usted viene de raza cómica". Si era mi abuelo materno, ya le parece. Porque meu abuelo ia a Palma, ia a Bayona, onde están os jardíns eses, era a festa da Anunciada. Pero había de estar a mellor música. E dicían: "Arrasai, o que hai alá que hai tanta xente nun corro?" Deixaban a música e dicían: "Se hai un corro de xente, está meu abuelo no medio". Bueno, facíanlle máis gracia a él que non a música. Así é que ainda vimos de raza payasona. Iso está ben. Home, non. Pois se non fora o humor, xa estaba enterrada hai moito tempo. Bueno, corazón, xa ver, por onde empezamos? Polo Padre Nuestro ou pola Santa María? Pola que queiras. Polas dúas, eu sei. Podo preguntarlle uns datos seus? Seus apelidos? Albina Barreiro Meniño. Xa estou ali no Faro de Vigo. Ah, Non me mirandes alá. En aquel cuadro. Ali hai unha muller e aquela muller é Albina. Vale. Vai ali a colla e trae pa cá. Vou. E cando naceu? En que ano? Nací no ano 21, tiña 85 anos, cumplinos en noviembre. O 12 de noviembre do ano 21. Ay, cuando visitó a Julio Iglesias. Ya nos lo contaron. Ai, ya te lo contaron. Así un pouco por arriba. Ah, mira que bien. Carai. Xa é famosa. Xa é famosa. Non quixen ser famosa porque non quixen. Os de Televisión de Galicia fixeron unha carreira aquí, pero non quixen. No. Non quero... Quero terme menos do que son. E hai algúns que non son nada, teñense nunha altura, que por onde van, bo, yo lo Hai moitas xentes. Eh? No, eu non. Eu cando era directísimo en Madrid, os señores quixeronme de levar a directísimo, que era os sábados. Eu non quixen. Depois, cando era fantástico, ao martes, que era José Íñigo, tamén me quixeron levar, non. Eu as poesías xa nacen con... Eu sinto-as aquí e conforme as sinto xa as escribo. Sempre fixo poesía. Sempre. Desde nena. Eu ia á escuela e o libro de Doña Felisa, en paz descanse, que morreu de 105 anos, e ten un fillo da miña edad, xa naceu aquí en Baredo, el. E dábamos o libro de Pulgarcito, de Blanca y Nieve, de los siete enanitos. Eu lío á noite, o outro día ia á escuela xa lle levaba aquí dentro. Carai, Eu que tiña o mapa memoria. de España aquí, eh? Que estudiou vostede? Eu non, en 8 meses que ia a estudiar, eh? Que estudiei o que me deu. Entrei de 8 anos, non cheguei a 9, de 9 anos xa tuve que ir ali A ao Burgo, traballar. Ao Burgo a levar o leite, máis pa lá da gasolinera, de 9 aniños, e da plaza onde está o outeiro aquel frente ao muelle, viña para as tabernas de Baredo, cargadiña con 30 kilos de pan, que naquela eran kilos, non era agora que colles unha barra de pan, Dios mío, e cóllela, é como se colleras unha pluma de galiña. É o mismo, non pasa nada. Arma, pero non pesa. E aqueles non armaban, pero pesaban. Para ganar 30 reales. De 9 aniños cargada con 30 kilos de pan, que pesaran 20, va. Pero serán 20 encima dunha persona de 9 anos. Para ganar 30 reales ao mes. Na República. Ahora de Franco non debeu de morrer nunca, coño. Eu cando miro que falan mal del, Dios, xa se me poñen os pelos como as barras desa lámpara. Non hai que máis doble. E boto man que si é un curo ao obispo, eh? Ai, no, eu xa tuve un debate co cura de aquí, eh? 2 horas. Ai, no. Reempuxoume desde a oficina, de dentro do rectoral, hasta a porta do patín. E como eran desas portas que abrían a mitad, non agarrei a porta conforme me trío de espalda. Dixen eu: "Don Juan, de aquí non me bota usted que resuciten os mortos do cementerio", porque ainda non acabei o debate, eh? Dixen así fresca. Ai, eu, como teña razón, non se me poñen os pelos na lengua, eh? Falo máis claro co mellor abogado do mundo. Home, non mandan casar. Ni máis ni menos. Eu ao blanco non lle podo dicir que é negro. E o negro non pode dicir que é blanco. E aquí moitos querenme mal, porque eu sempre, no monte ando ben sempre soliña cas vacas. E dixenme: "Ven pa aquí, Elvina, que vamos ás casotas", cousa de rapaces. No, eu levaba a pizarra pa problemas, levaba a libreta pa facer, pasalo en limpio, e levaba a agulla pa bordar e a corda pa traer un feixe de leña polo á noite. Eu soliña, a miña vaca soliña, de rapariga ando ben sola, de joven sola, e agora sola, e quérome sola. Diz que máis vale sola que mal acompañada. Sí, porque ao mellor, eu moitas veces salía aí no patín, que antes o patín era a porta aquí, que agora esa porta pa ali, foi ese pedazo que aumentei. E sentíame andar na porta, que antes todo o mundo ia a pé a Baiona. "Ai, ves pa Baiona, Albina?" Ainda vou á corte. E non vía que se ia pa Baiona, pero eu non, anda a tomar polo saco, que quero ir sola. Eu, como xa sei, a pandilla, co mellor quitan de ti, e despois van a dicir que o dixeches ti, e métete nun follón. E eu, mira, falando mal, puta sola, borracha sola. Eu, o borracho que está a dormir ca borracheira, o veciño non sabe se dorme ca borracheira, que está sono. Non é mellor cousa, soliño. Eu aprendi no monte. E aprendi a bordar soliña, eh? Cousa que miraba unhas sábanas así bordadas nun tendal, fijábame ben, e todo facía así de idea. Que boa memoria. Eh? Que boa memoria. Sí, o que nace, os reflejos e a inteligencia ten que nacer de cuna. Eh? De cuna ten que nacer a inteligencia e os reflejos. Se non nacen de cuna, nada. Eu teño aí a máquina. Unha máquina nova. E teño outra ali naquela habitación, que aquela xa é de máis antiga. Pero tamén é, a outra é así, ese é cima. Tiña unha chifladura por comprar unha máquina que me mataba. Pois eu nunca mirei unha máquina, e as máquinas de pé, se ten gañas que lle das para atrás, se rompe o fío. Dándolle para atrás, de vez de virar a roda para diante, vai para atrás, bum, rompe o fío. Pois non rompín nin unha peseta de fío, eh? Se aprendera como a andar en bicicleta, como aprendín a darlle o pedal da máquina, hoxe era unha deportista de primeira. Pero a bicicleta, sin embargo, non lle daba. Non lle daba. Tamén foron unha tarde comigo ca bicicleta. E nunha tarde non se aprende. Tiña que xa ser un artista para aprender nunha tarde. Entón, como nunha tarde que foron comigo non foron máis, non aprendín, despois a bicicleta quedoulle para o meu fillo. Pero o pedal da máquina, iso que a comprei en febreiro. Despois xa veu en marzo, empezamos a botar patatas, o abril a labrar, o maio a sachar, despois a arrendar, despois, o sea, o campo non acaba nunca. Dices ti: "Ai, gracias a Deus, se acabache por aquí, se che aparece outro por ali, non te zafas do campo nunca". Entón, hasta agosto, en agosto dixen: "Dios mío, xa non sei como, si enfiarei". Claro, enseñaronme, se ainda estuveron unha hora, estuveron 5 minutos aquí para enseñarme a enfiar e todo. Eu, diz que a capar, diz que unha vez capase mal, pero despois xa se vai aprendendo. Eu, pois, se non é así, desta maneira, hasta tanta volta lle dei, e xa che digo, non rompi nin unha peseta de fío. Non me equivocaba darlle para atrás. Hoxe non, hoxe quero darlle como a rodillera me van. Non, te ia a facer, a bastillar unha sábana. A sábana é Ben de comerse, pero despois tens que facerlle as doblas, que eran sábanas de peza. Intentei a non doblar as rodilliñas, nada, íame sempre para atrás. Claro, ao non haber movimiento, pois tuve que coser todo a mano. E así. Ahora traeron unha falda que me fixo, porque me traía a tela. Dixen: "Rosiña, pero non podo, corazón. Fáltame o eje de aquí. Tu colleron ácido e agora teño que quedar en 3 en 1. En 3 en 1 me van as rodillas, que lle vou facer?" Entón levou ela, coseua, e fíxoma, puxena por esta así para medir a largura desta, que esta tamén será a miña. Mi madre querida, chábame aquí, teño que facer a dobla por riba. Doblei primeiro e despois, como mire, así con hilván, mirei que ainda había que darlle outra dobra, volvín a doblar. Ahora teño aí uns hilváns para cosela, pero teño que andar atrás da agulla, como a quen busca unha agulla nun palleiro, porque me escapa da man. Xa o ganchillo me marcha, canto máis unha agulla. E con fío doble nunha cousa desa non podo coser, ten que ser con fío solo. E teño que andar. Cantas agullas teño perdidas? O outro día que unha no chan, dixo: "Bueno, non me aparece, xa aparecerás." Porque eu demo que me tenta, que dixo: "Ai, quéreme tentar, non a levas, corazón. Perdéchete, toma polo saco. Teño aí varios agulleiros, se cae outra, a por outra, volvo a caer, volvo a por outra, hasta que acabe con todas." Pero demo, digo eu: "No, corazón, prefiero que me rompas o brazo antes de darte a torcer, pero de mí non quitas nada." E non, o outro día collín dúas así no chan, así, collín, mireinas así de casualidade, cando a buscaba non as miraba, xa deixaba. Sí, porque é o enemigo que te tenta. Dice: "A ver se esta bota pecados, ou a ver se se..." No, yo no, compañero, no. Entón, dolle polo saco. Bueno, a ver, corazón, que máis dato me queres tomar? Canto metro? Mire, pon 2,5, que son un gentil así de grado. Pero como están sentada non se nota, non? No, de gordo. 200 kilos. Hai que por sempre polo moito, porque a xente día: "Dios mío, debe ser un fenómeno." A ver, que máis me quere notar, filla? O ano en que nacín foi o ano 21, o 12 de noviembre. Se estivo casada ou... Nin son casada, nin solteira, nin viuda. Só O meu de sempre. home, hai 25 anos que me abandonou por outro, marchou daqui a vivir, que viva a vida. Eu, moitas veces ia, porque eu desde que foi o accidente da finada de mamá, xa non pude oír unha música, porque ao oír a música, bom, xa derramaba bocha, non podía. Iso que foi no 64, eh? Ainda hoxe non podo oír música. E ás festas a anunciada iso. E dicía: "Malvina, deixaste o home solo", andaba chela na cuncheira, con unha non anduvera con 14 que viñera todo esfolitado. Eu nunca fui celosa. Eu xa sabía que estaba comigo e tiña unha querida en Sabarís. Bueno, se todas as mulleres foran como a min, dirían que cando a muller o abandonara, depois tería que amarrarse contra un pino. Sí, porque non encontraba mulleres, se todas foran como a min. No. E hoxe a lei dalle ás mulleres, por iso agora non hai un home bo. No. Con calquera, perdonando a vos, tendeme que perdonar. Ah, non pasa nada. E así falando, dicime moitos: "Es usted la única señora que vuelve por los hombres. Yo lo que es blanco no puedo decir que es negro, y lo que es negro no puedo decir que es blanco. Porque ahora las mujeres tienen lavadora, lavavajillas, aspiradora, no tienen que ir a sachar al campo ni al monte por todo. Están sentadas." El marido viene cansado a la noche y ellas quieren baile. El pobriño viene cansado, no tiene ganas de bailar y ellas, como no trabajan, tienen las uñas largas. Allá van con los arañazos. "Mi marido me arañó, me maltrató". Si no la molestó para nada, fueron ellas mismas. Porque por mí pasó con mi hijo. El que lo sufre en su sangre sabe lo que es justicia y lo que es injusticia. Yo no vuelvo por la verdad. Ella denunció a mi hijo porque que maltrataba a él era ella, que cuántas veces venía, él anda en la limpieza en Vigo, y venía: "Leandro, ¿quién te hizo estos golpes, hombre?". "Ah, fue el compañero con el contenedor". Todo pasaba el chollo, pero era la cholla. No era el chollo, era la cholla. Y lo hacía dormir fuera de casa, tenía que dormir en el bajo. Cuántas veces yo de la ventana de la cocina vi el portalón del bajo de ellos. Y claro, no arrima mucho, queda así un. Y vi la luz. Yo, coño, a las 4 de la mañana, porque me levantaba al cuarto de baño y luego me gustaba tomar una galleta, ¿no? E yo, coño, hay luz en el bajo. Y a petar en el portal, y me hablaba él: "Leandro, ¿qué haces ahí?". "Es que voy para el chollo". "Coño, a las 4 de la mañana ya. En moto no, no tienes que ir a pie. En moto llegas en 3/4 de hora a Vigo". Era ella que lo hacía dormir fuera. Como ahora me dicen: "Ay, la culpa la tuvo la catalana", la que está ahora con él. Tiene dos niñas preciosas y ella nunca quiso tener hijos. Cuando me tiró encima del escombro, casi estoy con cinco vértebras de la columna que no me puedo enderezar, que aunque me operen las rodillas, no puedo, tengo que tener unas cosas que me apoyen de aquí para enderezarme, si no, me voy. Entonces, este le dijo: "Ahora paja la catalana". ¿Cuántos años hay que no tenemos las dos vacas? Hay más de 20. Y cuando trabajaba en el muelle de Guisar, que cuando ampliaron el muelle, que la empresa era madrileña, él iba en el turno de mañana, de tarde y de noche. Cuando le tocaba de tarde, aún le daba tiempo llevar las vacas al campo. Y era una finca cerrada y le dice: "Mari, la vaca la fui a llevar a Bouza de Val, después a la tarde cuando puedas, pasa por ellas". Él arriaba en Guisar a las 10 de la noche. Y a las 10 de la noche era cuando salían los autobuses de Uruguay. No tenía que venir a dedo, se tenía quien lo trajera, porque para pagar un taxi de Vigo aquí no le daban sueldo. Si ganaba para el taxi, no ganaba para ellos. Y todos le paraban, pero quedaban por San Andrés, por Corujo, por San Miguel de Oia, por ahí, ¿no? Y uno ya eran las 12 y pico de la noche. Luego le paró y le dijo: "Hijo, para Ramallosa no voy ni para Bayona, yo me quedo en el cruce de Nigrán". Le dijo: "Pues llévame hasta allí, mal será que no haga un taxi". Llegó a Nigrán, taxi quiere, no había nada. Vino a pie hasta Ramallosa por si había taxi. Tampoco había, vino a pie hasta aquí, hasta casa, desde el cruce de Nigrán. Mi. Llegó aquí a las 2 y pico. Fui a la cuadra a ver la vaca, si estaba la vaca. Ella en cama y las vacas en el campo, sin tener hijos ni tener nada. Yo iba al campo, te lo juro por mi madre, en paz descanse. Yo iba al campo, pero ella la agarraba por aquí, o por las brajas o por el sostén. "Yo voy al campo, pero tú vas conmigo, me vas a acompañar". Aunque fuera en camisón, aunque estuviera desnuda, yo iba y ella conmigo. No, ella en cama. Yo cuidaba las dos vacas, ordeñaba por la mañana, ordeñaba por la noche, por la mañana, le poníamos allí la leche. Ella hacía queso, lo vendía, la leche la distribuía. A mí nunca me dio un céntimo, Ni de queso ni de leche. Yo tenía que pastar la vaca, traer el estrume, segar la hierba, darle de comer y ordeñarla y poner. Y claro, nunca me daba. Y un día hice una poesía para una chica, para los molinos. Llevaron unas poesías para los molinos. Claro, yo, entonces me dijo mi hijo: "Usted me lo dice en gallego y llevo la grabadora y lo voy grabando". Pero yo creí que la grabadora que era, o sea, un casé, una radio como lo tengo yo, que graba y era radio. Yo digo: "Para que no venga para acá con el aparato, voy yo allá". Subí yo a la casa nueva y le dice, porque fui a coger la grabadora y no estaba en el sitio que él acostumbraba él a tenerla. "Mari, ¿dónde está la grabadora, que quiero grabar unas poesías para una nieta de Pilar a Perilleira? Que yo no la encuentro". Vino desde, porque arriba son las habitaciones, desde el descanso disparó la grabadora: "Tama, hijo de puta, que non che acollín que estiñas ali". Así. Yo: "Hija de puta serás ti". Dice: "No, hija de puta serás ti, eu no". Entonces, dixen eu: "Que ten moita labia, estás levando leite e facendo acaparas os cartos de quesos e de leite e nunca me deches unha chica". Inda mo debía dar a ceder por quitarcho de. Inda lle que tiña que dar as gracias despois de ela facer os cartos. Inda eu lle tiña que dir gracias por. No, dixo, dali cortei yo para regalar, por regalar, regalo eu e fago amigos, coño. E que a mí me, xa non lle levei o leite lá. Chegou eu con ela Bayona e fora. Mira, encima de burro paleado. Claro, é como eu devolvo xa cartón a calquera que razón. Por iso teño zona de mala. Porque eu, xa te digo, eu como tiña razón, eu cando fun á casa do cura e me dixo que ia pouco a misa, e dixen: "Tanto veño que non veña nunca. Como ia dicir que ia que non ia?". Eu dixen que non. E quedouse así serio mirando pa min. Claro, eu encontrei un accidente así na mamá e quedei moi mal. E daban aqueles vaídos que era como ahora coller esta escoba e arreala, cae en cuerpo e alma. Eu tiña medo de cair entre os bancos ou no piso de pedra e de mallarme, porque me marchaba a plan e lastimarme ou matarme. E non ia a misiña. Eu agora a misa, oigo por televisión, e máis por a radio na COPE. Oio dúas misas todos os domingos. Ali ás 9 e aquí ás 10:30. Pois mira. Nada, eu para ir á misa e mirar, como lle fixen ao cura, algunhas, ir ca man e algúns, dixen: "No", porque me dixo que tanto veño que non veño nunca, el quedouse serio. Eu: "Non mire pa min, don Juan, usted estudiou 12 anos", sí, eu 8 meses. Pero ainda lle dou unha teórica como hai que amar a Dios e ao prójimo, e como é a religión ante Dios. El riuse, pero eu púxeme, miras a luna ao sol cando vai en rojo, pero roja que se me picaran aquí xa chorreaba o sangre. Eu non o notaba, pero el notou que cambiaba os colores. E despois dixo yo: "El é un amigo". Pero non lle quería dicir que muller era. Dixo, eu cando me dixo que eu estudiara 12 anos, claro, eu dixo que sí. E 8 meses. Cando me dixo que me daban a teórica como había que amar a Dios e ao prójimo e como era a religión ante Dios, eu reíme, pero mira xa aquela muller, Severino. Mira os pulpos cando se quitan da agua, como cambian os colores. Así, puñase roja, amarilla, negra e colorada. Eu, claro, reíme, porque que se estudian 8 meses. Pero deixei no. Coño, quitou unha pacea e encontroume. Quitoume a bailar, supo se bailaba ou non bailaba, coño, non pensara el que bailaba solo el ben, eh? E eu ainda lle gañaba, eh? E eu púñeme con calquera. Eu que sea aquí, que sea en Norteamérica. Eu, por Madrid, botei a moitas persoas que ao mirar as cousas ao revés, e dicía unha señora: "¿Usted no tiene miedo que la lleven detenida?" No, por decir la verdad, no. Yo, si robara o matara, sí. Pero por decir la verdad, lo que es negro es negro, lo que es blanco es blanco, no. No me temo. Y además que se me llevan, allí tengo mi televisión, mi comida en mi mesita, y no tengo que lavar platos ni hacer de comer. Todos se ríen conmigo. Ah, eu poñame na calle de Príncipe tuve un debate na farmacia que ainda existe agora na Carrascal, no, na outra máis alá, que antes estaba o Singer ali ao lado da farmacia, que agora sin estar en calle Cuba. Era cando recién morrera a finadiña de mamá e recién entrara Suárez, que recién morrera Franco. Estaba a farmacia chea, eu tamén ia, recién andaba moito tratamento, entrei ali a coller o tratamento. E estaban ali dous homes tan altos como esa lámpara, falando mal de Franco, bueno, Dios mío mío, o corazón xa non me cabía no sitio, ia a flotar fora da caixa. Xa quixen eu falar, pero dixo un señor que estaba ali para despachar, para esperar: "Espere, señora, hasta que estos señores terminen. Señora, tiene usted su palabra." Fixen os gestos, crucei a pata, o codo enriba da mesa, como que fumaba ou tomaba chiquitas. Crucei así os pés, como dixeron eles que non había traballo. Pero eu dixen en poesía: "Dicen que non hai trabajo, sobra que trabajar. Hai montes e aldeas sin carreteras e campos sin cultivar. A trabajar todo el mundo. Eu se arreglar a España, os presos e para ali. Pero un bo desayuno a mañán. Si un desayuno bo a mañán, un bocadillo por mediodía, ao monte escoltado no furgón, ali soltalos, a limpiar montes e a facer cortafogos, e a arar tierra e a sembrar, amigo. El que quere comer tiene que trabajar para comer." Claro. Porque dicían os velliños: "Na terra daquel home, o que non traballa non come." Sí. O que non traballa, del trabajo sale todo. Ali, coño, ainda me dicían hoxe na casa aí do mar: "Entonces non ían preso?" No, porque traballar hoxe non quere nadie. Entonces levan a unha joven ao monte, violan, fan dela un pandeiro, despois descuartícena e tapan ali con ramas e a tomar polo saco. Van un día pola cárcel, o outro día xa salen pola outra parte. Dicen: "Coño, se vou para casa teño que traballar para comer. E lavar os platos e facer, se quero comer teño que facelo. Así, a facer outra falcatrúa, que me manteñan ali." E así hai, filliña, así hai. No, eu sou relera por 2 anos, así analfabeta como son, recoño. Dixen unha vez ali a uns señores en Madrid: "El que nunca cogió pico y pala, el primero, el que nunca fue al Gran Sol a ver las olas de 17 metros de altura, a verlas para que se le pusieran en el pescuezo colgados." Ya sabían de lo que se trataba, ¿no? Ni máis ni menos. Coño, puñame con todo, eh? Ai, eu non me calo con nadie. Analfabeta como son, porque en 8 meses pouco se estudia. Pero para saber ya hai que nacer. Dice que para ser ya hai que nacer. Eu descubrín dous casos en Madrid duns señores un de Valencia e outro de Alicante, que lle pasou o mismo caso que lle pasara ao Benigno, ao que fora alcalde aquí en Bayona, do aparador que o puxeron por ladrón, do que venderan alrededor do parador nacional, que, claro, como lle dixen eu a don Joaquín, a onda lá, el puxera o caso en detectives. Señor, mire, don Joaquín, Usted no le pregunte a un cocinero de un restaurante corriente, usted pregúntele a los cocineros de los hoteles de cinco estrellas. Porque hay comidas que después, al reposo, se le pone el último ingrediente. Hay comidas que después, cuando se retiran al reposo, entonces es cuando se le pone el último ingrediente para que las comidas cojan su sabor. ¿Y a usted qué le pasó? Le dieron el documento, usted lo leyó, estaba bien, usted lo firmó. Ah, pero como había un rengloncito para ponerle el último ingrediente, le pusieron la cantidad que no era normal. E quedouse serio mirando para mí, que eran uns señores que viñan a casa dos señores meus amigos. Dixen: "Don Joaquín, no vea para mí. Usted é como Colombo". Sabe que Colombo descubría muchas cosas e se hacía lo parvuiño, no? Con aquella gabardina. Usted haga lo mismo que Colombo. Hacia lo parvuiño. Y no ve así de sopetón. Que no va a creerse usted que fue de lo de lejos, ¿eh? De lo de cerca. Y de los que le dicen: "Ay, Joaquín", tal y cual. Y quedóse colorado. "Ay, no me diga eso. Haga lo que yo le dije. Yo me voy a ir para Galicia. Usted haga lo que la señora Albina le dice y va con el dedo a la llaga. Porque yo, si estuviera allí, y ahí este fue el culpable. Aunque no lo conociera, yo conozco el cojo a los kilómetros. Es, por mucho disimulado, aquel fulanito es cojo". ¿Cómo usted lo conoce? ¿Eh? En el modo de andar. Aún el carácter, ya digo, es buena persona o es mala. Yo en la foto, ya digo: "Esta persona no me gusta". Qué fuerte. Sí, como te lo digo. Porque me llevaban Habrá así. Que traerte fotos ahí para decir. Te traemos ahí unos amigos, este es bueno, este es malo. Ay, sí. Vale. Eu, las parejas que me las enseñaron en Madrid, de las que maché, se guiaron por mí y acertaron. Y las que le dije: "Sí, muy buena pareja". Se casaron hace muchos años y se llevan de lo lindo. Bueno, Por eso nunca estaba, me llevaban, venían allí: "A ver, vamos a Casa del Campo, vamos al Escorial, y venga con nosotros", que gozaban conmigo. Eu, de payasa. Algo de bruja. Algo de bruja. No, de bruja no, corazón. La buena vista. La vista, no es la brujería. No, se todos bruxas fueran como a min, entón non había ni un embruxado. No, entón non había ni un embruxado. Bueno, corazón, que vos queren de marchar tamén. A ver. Non, bueno, era por si nos contaba se sabía mitos e lendas. Así cousa do Demiño. Por exemplo. Cando viña ca gaita tocando, formándose de burro fariñeiro, deses burricos que xa fan, oh, desde pequenos. Que o burro farineiros, chamanlle burro fariñeiros, porque son pequenos e fan oh, no riñen como los otros, estos son distintos. Muchas veces venían, yo no, pero venían las jornaleras, una de ellas, que iban, atravesaban aquí por el juego del fútbol, a Baíña, de Baíña a Belezar, iban a trabajar al campo. Claro, salían de noche y entraban de noche en casa. Y cuando venían aí en un monte que le llamaban a Fonte dos Mortos, pero non era Fonte dos Mortos, puxeron ese nombre, non? Só puxeron porque sí. Claro, notes que lle puñan aos montes como a persona lle puñan un segundo nombre, non? Chegaba co primeiro, que lle puñan dous ou tres. Os que lle quixeran pór. E había que aguantar con eles ao longo, como eu aguanto coa capa de pulgas agora. Non me chegaba o que tiña que dar. Areouse a perna, digo eu, que querendes? Pero flaco, todos son pulgas. Ahora, tantas que teño nadie máis que teño que aguantar con elas. Por moito que me piquen, teño que aguantar el rabo con elas, nadie máis quere.